nas noites azuladas da saudade, ou nos días que a neve foi cubrindo devagar, sen lles importar a hostilidade do mundo ou as escuras batallas do exterior. Eles estiveron no seu lugar, sempre, como quen se mantén con coraxe perante a soidade, perante toda a sombra. Eles estiveron aí, para devolver á vida o cerne dormido dos órganos, a música trazada para esas arterias de bronce de resina, asolagada no tempo. Así estiveron e así estarán os organistas, no centro das cousas, na rosa dos ventos de cada voz salvada, como sentinelas tecendo unha escrita para a beleza. Escoitamos música, é un órgano. Onde está a intérprete? Solitaria no alto da nave dunha igrexa, ás veces case oculta ou mimetizada polo propio instrumento, lonxe da ollada curiosa e sorprendida do ouvinte. Intérpretes case sempre invisibles para quen escoita, para o público. Porén, a magnificencia do instrumento que intuímos de complexa execución outórgalle unha aura de admiración e respecto. Os e as organistas sempre foron músicos singulares e respectados dentro do oficio. Grandes compositores foron tamén grandes organistas. Non hai máis que lembrar a Bach. A historia dos e das organistas en Galicia, dentro da súa singularidade, repetiu patróns comuns europeos. Vexamos como foi esa historia, cal é o presente e como pode ser o futuro. A Catedral de Ourense e a de Santiago son as primeiras que gardan documentos do século XIII nos que se fala dun organista. Na primeira, en 1222, traballaba o Magíster Ioannes, e na segunda, en 1245, o mestre Lourenzo. Por causas diversas, a documentación medieval sobre a música é escasa e moitas veces indirecta. Con todo, no século XVI temos un importante incremento nas referencias a organistas que nos permite ter unha visión moito máis ampla e profunda sobre a importancia que na altura tiñan estes músicos en Galicia. Grazas á maior abundancia de documentación que conservamos a partir do século XVI, temos noticia de como os organistas e as organistas van gañando prestixio e aparecendo en moitos máis lugares que só as catedrais. Tamén había nas colexiatas, nos mosteiros, tanto masculinos como femininos, prácticamente en todos, por non dicir en todos, porque o organista ou a organista era unha peza fundamental na liturxia dos mosteiros. Estes organistas e tamén as organistas eran tan cobizados que moitas veces se relaxaban un pouco as condicións de entradas nos mosteiros. Era máis complexo entrar como monxe de coro que como organista moitas veces. Tamén nos mosteiros femininos, por exemplo, as monxas que entraban como organista é moi típico que lles rebaixasen a dote que tiñen que pagar pois a mitade. Un dos casos documentados máis antigos que eu coñezo é o de Isabel da Graña, a filla dun burgués de Compostela que en 1577 vai a traballar como organista ao Mosteiro de León. Esta rapaza sabía tocar o órgano, pero nas habilidades que se contan dela, pois tamén sabía canto de órgano, é dicir, polifonía, canto chan, e tamén tocaba a arpa. Dícese que ademais que sabía poñer calquera motete, é dicir, unha peza polifónica, no órgano. É dicir, eran habilidades comuns nos homes ou organistas, pero vemos que tamén nas mulleres. Outro caso que me sorprendeu moito de monxa organista é o de Felipa de Caso, filla de Alonso de Caso, organista da Catedral de Lugo, que entre 1611 e 1613 consta que en varias ocasións vai sustituir ao pai tocando o órgano da catedral, é dicir, nun ambiente totalmente masculino. E que tocaban os e as organistas? En xeral,
non se adoita conservar moita música dos organistas. Unha causa é que no pasado a edición da música era moi cara. Porén, podemos destacar en Galicia 2 organistas dos que conservamos obra. O primeiro deles é Manuel Antonio Méndez. Manuel Antonio Méndez, organista aquí na Catedral de Lugo entre 1770 e 1817, é un músico do que temos fortuna de conservar obra. Os organistas normalmente improvisaban, tocaban música de outros autores, pero el reunía na súa persoa varias cualidades, aparte de organista dunha catedral, supoñemos un organista moi competente, era copista de libros de coro, ten libros de coro copiados moitos aquí na catedral, con unha magnífica escritura, e tamén na Catedral de Santiago hai varios libros seus, e probablemente por algún sitio máis de Galicia aínda pode haber algún máis, e copiou aquí un total de 16 obras polifónicas da súa autoría para o uso nesta catedral, do coro da catedral. Son himnos de vísperas, normalmente, é unha polifonía a 4 voces, clásica, moi correcta, con algún elemento novedoso nas armonías, pero que demostra un pouco o nivel que tiñan estes músicos na altura. Os organistas eran improvisadores e non escribían o que tocaban ou tocaban música doutros autores. Aínda así, doutro organista galego, Frei Bartolomé de Olagüe, organista en Sobrado dos Monxes, temos a sorte de conservar 24 pezas para órgano, algunha delas bastante extensa. Neste mosteiro de Santa María de Sobrado temos descoberto recentemente que traballou como organista Frai Bartolomé de Olagüe. É un organista que xa era coñecido porque ten moita obra, o casi o 40% da obra dun manuscrito moi importante de cifra para órgano que se conserva nunha biblioteca en Porto, o constitúe obra de Bartolomé. Este Frai Bartolomé de Olagüe naceu en Santiago en 1652, en 1667 entrou aquí como organista, estivo durante 40 anos, hasta 1707, e logo pasou a Santa Ana en Madrid, onde morreu en 1722. Con Olagüe, temos descoberto por primeira vez un organista barroco galego. O lento esmorecemento da música nas nosas catedrais ao longo do século XIX afectou tamén a órganos e organistas. O número de intérpretes irá decaendo tamén ao tempo que o propio uso do órgano. Unha situación que desde hai unhas décadas parece comezar a reverter. Pues históricamente el organista cumplió una función indispensable en la liturgia. Se consideraba que el aspecto musical del rito era algo indispensable. Esto tanto en catedrales como quizá incluso en parroquias de municipios muy pequeños. A la mínima que había una capacidad económica, el municipio tenía un instrumento y, por supuesto, un organista. Eso generaba al mismo tiempo una pirámide de ascenso social. El organista de parroquia de un lugar, digamos, rural, probablemente era una persona con una formación musical muy reducida, que en muchas ocasiones ejercía el papel de sacristán también, como está documentado. En algunas ciudades un poco mayores, ese organista es una persona que tiene una educación más refinada, en algunas ocasiones es incluso el maestro de gramática que da clases a los niños. Es decir, es una especie de sistema de ascensión cultural. O século XIX, xa coas guerras napoleónicas, desamortizacións, vai a ser un longo e lento período de decaer do órgano. E iso vai a levar da man o decaer tamén do oficio de organista, é dicir, cada vez vai haber menos organistas fixos nas catedrales, se vai a manter, pero outros lugares, como os conventos, desaparecen. Algúns se reciclan como organistas parroquiais, pero, dende logo, en outras condicións moito máis penosas económicamente. Polo tanto, vai levar non a desaparición do oficio, pero prácticamente. Posiblemente, dende a época dourada do século XVIII ata os nosos días, os órganos, o patrimonio organístico sufriu unha forte decadencia. No século XIX, a finais, rexurdiu un pouco o interese polo mundo do órgano, do gregoriano, o que se coñece como o movemento litúrxico, nado en Francia, estendéndose por Alemania, Italia, España,
Pero en España en xeral, en Galicia en particular, pois chegando aos anos 30 máis ou menos, pois chegou tamén unha decadencia, non? A decadencia do uso do órgano fai que decaia tamén a condición do propio instrumento e vai da man tamén coa desaparición do oficio do organista. Vai haber cada vez menos organistas porque vai haber menos sitios onde van a requerir os seus servicios. El oficio de organista ha cambiado radicalmente a lo largo del siglo XX con respecto a tiempos pasados, ¿no? Es decir, lo que hemos comentado antes del estatus social o del hecho de que fuera un personaje indispensable en la liturgia, todo esto ha cambiado radicalmente. Ya no se considera un personaje indispensable en la liturgia. Muchos de los órganos de las iglesias ni siquiera están en funcionamiento, por lo cual el organista no resulta ni necesario, ni se le llama, ni se le espera, ni nada parecido. No se trata solamente de un oficio que desaparece una tradición y al mismo tiempo desaparece el personaje que al mismo tiempo cuida de un patrimonio. Tamén é certo que, digamos, este mundo dos órganos, non, que ten unha problemática así engadida que é a dos organistas, non? Hoxe non hai persoas formadas en este tipo de música, familiarizadas con estes instrumentos, non? Por iso tamén sería importante que as novas xeracións se achegasen tamén a este mundo, non? Un mundo que ten que compatibilizar, por un lado, que é o litúrxico, digamos, a música litúrxica, e formarse tamén para eso, pero ao mesmo tempo tamén abertos a ese tipo de música, digamos, profana, que tamén se pode, digamos, tocar con un órgano, con este instrumento, non? Un pode estudiar piano ou violín ou frauta en calquera conservatorio de Galicia, órgano solamente o pode estudiar en Ourense. Cecais, pois, deba ser unha tarefa pendente de cara ao mundo académico, ampliar estes estudos de órgano. Unha persoa que quere estudar órgano, a priori, ten un pouco máis difícil que outra que queira estudar violín ou piano, porque a escasa demanda deste instrumento fai que quen queira estudalo teña que acudir a un conservatorio, por exemplo, no meu caso, a 100 km de onde vivo. Es que salir fora, sí ou sí, porque aquí non hai superior. Desde 2003 é posible estudiar o grau medio de órgano aquí en Ourense, pero é certo que non temos un grau superior de órgano en Galicia. Eu, no meu caso, tiven que ir fora. Estou en Barcelona. Únicamente o Conservatorio de Ourense, desde fai moi pouco tempo, ten a cátedra de órgano. Tentamos facelo en Santiago, cando eu estaba a cargo do Conservatorio. Imposible por moitas facetas, unha delas o propio edificio que non tiña a capacidade para poder albergar unha cátedra deste estilo. Bueno, yo he luchado, en su momento luché para que hubiera superior en Galicia, pero se me dijo que no era el momento. Entonces, bueno, las personas que terminan el grado superior aquí en Galicia tienen que irse fuera, tienen que ir a Madrid, tienen que ir al País Vasco, a Barcelona, y ya hay alumnos pues que han dado ese paso, ¿no? Yo creo que en España no existe esa situación de crisis que se dice en otros países, donde el oficio de organista o los estudios de órgano entran en declive. Yo creo que en España hay cada vez más clases de órgano en los conservatorios, hay más alumnos y gente joven interesada en el instrumento. Lo que ocurre es que evidentemente ese alumnado, esa gente que se forma en el instrumento es lanzada al vacío. No existe luego un destino laboral para ellos. Prácticamente no existen instituciones eclesiásticas que tengan organistas asalariados. É certo que os departamentos de órgano, os estudios de órgano, digamos, todo un pouco o coñecemento e a formación que se xera ao redor deste instrumento creceu moito nos últimos anos, pero todavía
todavía falta unha sensibilidade. Se comparamos España con outros países, eu podo falar de Estados Unidos, onde vivín e traballei como organista uns anos, pois é francamente difícil atopar saídas profesionais. Como no pasado, hoxe as organistas afrontan dificultades específicas na aprendizaxe do seu oficio. Unha delas, e non menor, é a necesidade de dispor dun instrumento para practicar. Un instrumento que, por razóns evidentes, non se pode ter na casa. Antigamente, os organistas practicaban no monacordio, que era como se coñecía na península o clavicordio. O problema do instrumento de estudo, porque, claro, un violinista pode estudar na súa casa, un pianista tamén, un organista debería, pero non todos podemos permitirnos ter un órgano na casa. No caso dun piano ou dun cravo, un pode comprar un piano ou un cravo e telo na súa casa, tocar as horas que queira, etc. No caso do órgano é máis complexo. Só temos un órgano situado nun auditorio dunha fundación privada. O resto dos órganos están en igrexas, en catedrais ou en conventos. Entón xa temos que, digamos, negociar un pouco ca igrexa en particular onde hai ese órgano que nos interesa para poder acceder a él. No meu caso, como meu pai tamén é músico, sí que tiven a oportunidade de ter un órgano Hammond na casa, que o reutilizamos dunha igrexa que iban tirar porque non o querían arranxar, non? E sí que puiden tocar, probar, empezarme a familiarizar co mundo do órgano. Pues el órgano que tenemos aquí es un órgano de Federico Citores del año 2006. Para los estudios de órgano es un instrumento bastante apto, puesto que nos permite tocar gran parte del repertorio, a lo mejor piezas ambiciosas de la época romántica o contemporánea, igual se nos ve limitado. Pero para el nivel que impartimos en un conservatorio, lo que son las enseñanzas profesionales de música, es un instrumento bastante agradecido. Outra dificultade que afronta quen hoxendía se queira adicar a este maravilloso instrumento son as saídas profesionais. Quedan lonxe os tempos en que, como vimos, en cada catedral e igrexa había un ou varios organistas. Ademais, o órgano trascendeu o ámbito puramente litúrxico, abríndose a outras músicas, a outros xéneros e estéticas diversas. Desde a miña perspectiva, o oficio de organista na actualidade está bastante complicado. Digamos que a función do organista hoxendía está un pouco polarizada. Hai algúns que se adican exclusivamente á liturxia e outros ao mundo do concerto. Non se implementan estudios propios de cara á liturxia, senón máis repertorio para concerto. Isto provoca que en moitas igrexas non se encontren organistas para a liturxia e algúns que fan uns estudios non cheguen a ser concertistas. Fundamentalmente el organista tiene que tener una formación de saber acompañar la liturgia, de saber los tiempos litúrgicos, de saber qué es lo que tiene delante, ¿no? A lo que va a acompañar. Tiene que saber coger los tonos, tiene que saber transportar, tiene que saber improvisar. Outra das dificultades dos estudos de órgano é a relativa falta de conexión entre o que estudamos os 6 anos que estamos ali o que temos que facer cando nos dedicamos ao oficio do organista litúrgico. Nunha misa temos que tocar, por exemplo, no meu caso, o ofertorio e a saída son órgano só. Claro, en 50 segundos de ofertorio, en 1 minuto de ofertorio, que empezábamos a tocar. Pois as funcións do organista, non tanto en España, senón máis concretamente aquí en Galicia, principalmente creo que o organista na liturxia. Tamén pode ser concertista, tanto de forma solista como con outras agrupacións, con orquestras, etc.
E, por último, ocurreseme como continuista en conxuntos de música, máis ben música antiga, facendo o baixo continuo. O organista, dentro da música litúrxica, sigue sendo moi necesario, aínda que moitos órganos de tubos, os órganos imponentes das igrexas están en abandono ou están descuidados, pero sigue sendo necesario para o desenvolvemento da liturxia. Despois, a nivel de organista solista, bueno, eu creo que para eso fai falta ter unha cultura musical máis desenvolvida, que permita que aos organistas ter máis concertos a nivel solístico, máis colaboración. No referente á faceta concertística do oficio do organista, pois o sentimento un pouco agridoce, porque observamos que nos últimos anos hai unha intención de pôr en valor este traballo con novos ciclos, con concertos, con actividades de divulgación, pero claro, non é un traballo que aínda ten moito por facer. Por exemplo, vivir do órgano, eso xa prácticamente é imposible, non? Se pode decir. Neste momento concreto xa a cultura está en unha situación moi complicada, non? Os músicos están en situaciones complicadas e un órgano, os organistas que realmente somos moi minoritarios, pois máis complicado aínda. O porvir das novas xeracións de organistas na nosa terra segue estando ligado á do propio instrumento, pero tamén á creación de novos repertorios e á xeración de novos públicos. Hai futuro para este nobre e antigo oficio? Futuro, bueno, eu como organista quero pensar que sí, pero creo que sí, dende logo. O futuro do instrumento está tamén en parte en que sexa algo que digamos accesible, que este ainda hoxe conectado coa sociedade, que se poda, digamos, escoitar, que asente o valor, etc. É a mellor maneira de garantir que estes grandes instrumentos, os instrumentos máis complexos que temos, pervivan, non? El problema es que en la propia Iglesia Católica, que siempre en los documentos conciliares dice que téngase muy en cuenta el órgano de tubos, ¿qué pasa? Que la propia Iglesia ha cambiado este concepto y han metido otros instrumentos más populares para acercar a la gente joven, por ejemplo, como son las guitarras, etc. Entonces ahí está el dilema, que en muchas iglesias ese instrumento maravilloso para acompañar, tradicional, de todo, ha enmudecido. A miña percepción de cara ao futuro dos instrumentos e dos organistas é esa, que se temos onde formalos, se temos instrumentos válidos para utilizar, temos concertos e temos público, o máis complexo era eso. Son instrumentos que é verdad que foron feitos para un contexto litúrxico, están en igrexas, en catedrais, etc. A súa música pódese seguir, digamos, tocando nestos espazos litúrxicos, que é onde cada plenitud de sentido, pero tamén despois se poden ofrecer concertos de órgano nos templos sin necesidade incluso de tocar música sacra, por exemplo, ou tamén se podería incluso compoñer música hoxe para estes instrumentos. Non só se pode, sino que se compón, o mellor é pouco coñecida. Acho que hai que valorar tamén a composición de pezas para órgano, tanto sacras como profanas. Outro tema tamén é a ensinanza. Non podemos querer ter organistas se non temos quen forme os propios organistas. E, por último, que ten certa relación cos órganos, desde logo, pero cos organistas, e que tamén considero importante, é a organería. É dicir, necesitamos organeiros e necesitamos formación como organeiros. Procúrase tamén nestas programacións coas que intentamos tamén dinamizar este patrimonio, fomentar a composición, a creación de composicións propias específicas para os órganos galegos, o cal é unha dificultade engadida, porque ademais de ser compositor hai que coñecer
o instrumento e as súas potencialidades. Unha das cousas peculiares do órgano é que inevitablemente site specific. Cando estás compoñendo para ese instrumento, inevitablemente estás compoñendo para tamén as circunstancias que rodean e o contexto dese instrumento. O traballo se fai in situ. O sea, ti tes que pasarte moitas horas ali buscando esos matices expresivos e esos matices tímbricos, unha cosa que non se pode facer desde casa. É certo que escribir para un instrumento destas características impón unha serie de limitacións. A tesitura, os registros que son moi particulares, as sonoridades do instrumento. Por tanto, se un coñece e adéntrase paseniñamente, con calma, nestas sonoridades propias do instrumento e afaise ao que o instrumento lle pode ofrecer, entón eu creo que como compositor pode un achegarse ou plantexar unha experiencia interesante. Un oficio antigo, centenario, centos de mans que percorreron os teclados dos nosos instrumentos, e novas xeracións ilusionadas de intérpretes desexando o rexurdir da súa nobre arte.